A partir do 2020, polo centro de Cambados poderase circular como moito a 30 km por hora. O goberno local vai reducir a velocidade máxima en moitas das vías do municipio. A medida busca recuperar as rúas como punto de encontro e convivencia, reducir a contaminación e mellorar a seguridade viaria. Tanto dende o punto de vista da seguridade como dende o punto de vista medioambiental, como o relativo á convivencia veciñal, entendemos que son todos beneficios para implantar esta medida e, bueno, nese sentido tamén hai que recoñecer que vamos un pouco atrasados con respecto a outros concellos da provincia e incluso da comarca. Non estamos sendo tampouco moi novedosos nin orixinais, porque é algo que xa se leva facendo noutros municipios dende fai tempo. De media cada mes prodúcense nas rúas de Cambados 6 colisións por alcance. Segundo datos municipais, no que vai de ano víronse implicadas unhas 120 persoas nestes accidentes. Creen que a limitación da velocidade suporá unha reducción drástica da sinistralidade. Vimos que sí, que se estaban dando unha serie de accidentes por alcance no centro de Cambados que entendemos que con esta medida podense evitar. Hai que intentar chegar a visión cero en accidentes e evitar que en Cambados as colisións que ocasionen heridos no centro urbano, non? A reducción da velocidade irase implementando de xeito gradual a partir do ano que ven. A medida aplicarase primeiro no conxunto histórico e pouco a pouco irase estendendo ao resto do centro urbano. A nosa idea é comenzar polo casco histórico, estamos a referirnos ao casco histórico de Cambados, de Fifiñáns e de Santomé, e despois estendelo, para que te fagas unha idea, aproximadamente nas mesmas zonas onde se fan os cortes no Albariño. Repito, non todas as vías son nosas, non, pero pensade nas vías do centro de Cambados, dende Fifiñáns a Santomé, que aí será onde comezaremos a facelo. Esas vías que non son de titularidade municipal tamén se poderían ver afectadas no futuro. Para iso o Executivo local trasladará a súa proposta tanto á Xunta como á Deputación de Pontevedra. A limitación a 30 km por hora en Cambados ven avalada por informes da Policía Local. Pro goberno cambadés, o acerto da medida tamén queda demostrado noutros concellos da contorna e tamén da provincia, onde a reducción da velocidade hai tempo que xa é unha realidade cunha mingua da sinistralidade e un aumento da calidade de vida tanto dos peóns como dos residentes.